colleita do ratiño. Cada mañá Ratiño abandonaba o seu tobo para buscar comidinha. Que fame teño! Que sorte cun chisquiño de sal e unhas folliñas de romeu prepararei un guiso. Pero o Ratiño tropezou e o garabanzo saíu rodando e caíu dentro da casilla dos coellos. Que isto vou a probar. Oh, este está máis seco que unha corteza de unha árbore. Un golpe de orellas guindou fora da topeira. Tires con el que quero preparar un guiso. Unha pega apareceu voando. Que é isto redondiño? Vouno probar. Isto está máis duro que unha casca de noz. Dun golpe de ala guindou moi lonxe. Que é isto redondiño? Vouno probar. Isto está máis duro que unha pedra. O garabanzo foi pa xunto a un sapo. Que é isto redondiño? Isto está máis duro que un ladrillo. Dun golpe guindouno moi lonxe. Onde está o meu garabanzo? Ratiño durante todo o outono buscou e rebuscou, pero non apareciu. Ratiño tivo que refuxiarse durante os meses de inverno. Xa chegou a primavera, que ben, vou saír a pasear a ver se atopo o meu garabanciño. O Ratiño paseou e paseou ata que... Ala, o meu garabanzo, vou ter moito cuidado para non perdelo, pero que pasa aquí? Estou vendo moitos garabanciños. Vou facer un guiso estupendo con todos eles. Froito da terra, o sol e a choiva, o campo está atellado de garabanzos. Vou encher a miña carretilla e levalos para o miño casillo. Catapún, Ratiño tropezou cunha pedra e os garabanzos saíron voando. Non te preocupes, Ratiño, axudámoste a recollelos. Moitas grazas, amigos, vou facer un guiso fabuloso para todos. Aquela tarde Ratiño e os seus novos amigos gozaron dun sabor guiso de ternos e saboroso garabanzos. Colorín colorado, este